é desobedecer, eu que son muller, o xénero é desobedecer o romanticismo. E daquela ti xogas fora do campo de poder que é ese vínculo. Se dúas persoas conseguisen xogar fora do campo de poder, o campo de poder vais nun vínculo heterosexual, as normas son sociais, e hai xénero e hai romanticismo. Se as dúas persoas consiguen saír do campo de poder, aquí si poden ter un vínculo en liberdade e san, onde non imos xogar aos roles de xénero, nin á fantasía romántica. Romanticismo e xénero, en xeral, foron xuntos, non? No que chaman heteronormativo, que era antes todo, non? Ían xuntos. E hai que conseguir saír de aí. Cando ti, ou eu, por exemplo, como a muller, me deconstrúo o suficiente, moito, para non obedecer aos mandados de xénero, nin aos mandados románticos, que é todo patriarcal, eu sempre estou xogando fora do campo de poder.